Ben, boa tarde a todas, a todos. Moitas grazas por acompañarnos hoxe aquí no último libro de Cruz, pero non o derradeiro. Vai ter outro, xa aviso. E un prazer que esteades aquí, amigos, amigas. Grazas por acompañarnos novamente neste outro fillo que pariu Cruz aquí, chamado Chat. Bueno, eu vou primeiro ler un pequeno escrito e despois lerei o chat e pasarei a Cruz. Lerei o chat, quer dizer, o limiar do chat. Uh-huh. Leo-me un pouco, estou un pouco nerviosa. Uh-huh. Ben, primeiro... Estamos un pouco... Cruz Martínez Vilas. Nada na Armenteira, Meis, no corazón do Salnés. Emerxe como poeta nun ámbito rural e limitado. Mas a súa firmeza e constancia fan a superar as barreiras extrínsecas que a queren atar e a fan romper e evolucionar como unha profesional da escritura, unha literata natural. Unha artista no sentido máis amplo e versátil da palabra. Un espírito libre e rebelde que loita a través dos seus versos. Quere voar e medrar, quere ser e sentir que de verdade é ela mesma. E para iso, está a verba que a posúe e ensalza para nacer poeta. Unha poeta pura e sen artificios académicos. Cruz Martínez Vilas escribe como insignia, como bandeira ideolóxica e como liberdade, como vida necesaria, como amor á poesía, sempre con amor á poesía. E así comeza a frutífera carreira da poeta, da escritora insumisa e empoderada. A autora escribe desatada das cadeas, libros individuais e colectivos que brotan como ríos das entrañas, libros que forman unha escolma de sentimentos e ideas, fortes pensamentos que a guían desde a lírica á prosa, que a levan ata a narrativa e artigos de prensa. Comeza a abrirse unha nova fiestra na procura imparável cara a autorrealización, unha incansável e continua busca. Libros líricos como Espello de min mesma e Xerografía en branco e negro, entre outros, engloban a poesía nun soño. E con Formigas vermellas sotérranse no sucareiro, estoupa o seu primeiro romance nunha masia creativa e atómica. E chegan os premios, como agradecemento ao seu traballo. Vou salientar 6, entre a gran listaxe que ten. O 22º e o 26º certames de poesía en lingua galega, Rosalía de Castro, 2008 e 2012, en Cornellá, Barcelona. O 2º certame de poesía en lingua galega, Manuel María, Guipúzcoa, 2014. O 8º concurso de microrrelatos, o Soco GZ, Carballiño, 2020. A Cesi, no certame de poesía, 20 anos Casa Museo Diego de Giraldez, a Cañiza, 2019. É unha mención de honra no concurso internacional de conto breve poesía, homenaxe a Manuel Curros Enríquez, 2008, Buenos Aires, Argentina. Cruz Martínez Vilas, superas a sí mesma e transfórmase como crisálida. A escritora porfía e crea, nunca claudica. A fonte da que emanan os versos é inesgotável. Fecunda de fonemas existe, elevada ao cubo, no metaverso. Pero hoxe estamos aquí por este libro. Chá, é este último libro de poesía, mas non o derradeiro, é o protagonista. Ele é especial hoxe e merece que nos centremos na súa esencia e o louvemos e o agarimbemos como se for un fillo predilecto. Chá é amor, romanticismo e erotismo purificado ao máximo nivel funcional e mental. É a forza creativa impulsada polo desexo, o prazer e a ledicia. É unha éxtase espiritual que leva ao nirvana. É chá. E agora continuo co limiar do libro. Tudo comeza cun un breve monosílabo que demanda unha resposta imediata. As palabras danzan no desexo máis orgánico e lascivo. A conversa amorosa é precisa nos sinais que a conectan. Apálpanse sensaxóns que se escreven nos vocábulos mollados da luxuria. O pensamento voa e traspasa espazos envolvidos en risos. A autora experimenta con as verbas e pinta unha relaxao virtual
que atravesa incendios de prazer e que interpreta o paraíso existencial dun universo ilimitado na net, internos. Tudo acaba no campo da física pura. Chega o ansiado momento do encontro. O multiuniverso é modificado pela necessidade da matéria orgánica de se fusionar, de se tocar. A realidade supera-se a si própria. Milleiros de formigas percorren nádegas, provocando unha inoce amatoria. A cercanía dos corpos provoca un sismo, unha éxtase que arde nas ínguas, xa e internos. Dois poemarios fusionados nun todo para perderse na paixón dunha leitura erótica insuperável. As verbas libéranse nun mantra a tengolirse na antropofaxia. Prepárense, entran en territorio incendiario. Ben, xa vos deixo coa autora, Cruz Martínez. Ben, pois, moitas grazas, graciñas a todos, por, aí a todas, por estar aquí. Somos grandes amigos, todos grandes amigos e amigas. Para mí é un placer, de novo, poder presentar un libro e que esteades vos aquí. Chat é un libro, como ben di Rosa, é un libro erótico que comeza nun chat. Un chat de internet, de redes, e logo a segunda parte xa é físico, xa, digamos que a primeira parte é un diálogo entre amantes, pero de forma virtual, de forma virtual. E logo chega o momento do encontro, entón aí sería internos, sería a partir de internos que deixan a parte virtual para xa a chegarse de xeito físico. Ben, realmente, que podo decir da poesía erótica? Ben, para mí sempre foi un tema que estivo aí moi recurrente. Eu sempre gostei moito da poesía erótica. É un dos temas que realmente trato máis, posiblemente. Penso que sí. Entón, pois, ben, este poemario, chat, xurdiu dunha maneira, pois eso, eu son unha persona bastante maior, pero vivín pois, precisamente esa parte do internet, das redes, con Facebook, realmente foi con Facebook. Sí, entón, esa de cando tiñas un modem que a veces funcionaba, outra vez non funcionaba, que tú estabas conectada e de repente se desconectaba. Entón, intentamos poñer un son que foi o que se escoitou, que, Alexandre, que aquí aparece, bueno, esa simulación ben, do son ese. Outra das cousas que teño que decir, as fotos son miñas, están a cor, non sei se se verán, bueno, por exemplo, imaxes en cor. Esta sería a primeira parte. E vou recitar poesía, creo que é o mellor, ¿no? Que recite poesía algunha delas, a ver que tal. Se ten imaxe, mostra a imaxe. Sí, sí, é verdade. Eso sí. Aí. Se vas a ler algún con imaxe, primeiro mostra a imaxe e despois... Que a imaxe ten que ver co poema. Teñen, todos, sí. Todos teñen que ver. Ben, isto é o que eu... O pi, que empezaba así, ¿no? Que, bueno... Que costaba ás veces comunicar, non? Voy a ser moi baixinho, pero sí, bueno. Pero bueno, de todas formas, e empeza así con un... Estás? Estou asentada no son indistinto, tedioso do acceso telefónico. Os sinais modulanse a través dun modem tan lento que me desespera. Estou, sí, mas discontinua, con interferencias. Eso va a ser siguiente. A ver.
Bueno, fixo unha selección anteriormente a esta imaxe, que é un tronco, pero bueno, ten unha similar, é bastante erótico, ¿no? A mí pareceume bastante erótico. Entón, pois, puxena tamén. E o poema, pois, di así. O siguiente, Silvia. Estou collendo máis ben pois cando fala a muller, non? Porque realmente iso é un diálogo entre un home e unha muller, non? Entón aquí pois eu estou collendo máis ben os da muller. Bueno, a veces collo do home tamén, dai. Entón este día así, beixarnos. Somos dúas linguas que se procuran. Tópanse, enleadas no interior do ceo da boca, entrelazadas. A idea é comernos, amor, ata vincularnos e ser un. Ben, ás veces sinto que esta vía non é suficiente. Perceberte deste xeito é unha eiva. Cando non estás, atinxo a síndrome dun chat vacío. You are the first person and my man in the morning. Este é un poema que, antes de estar aquí, pois, apareceu nunha antoloxía portuguesa en Lisboa, que era Entre o sono e o soño, no 2016, que o publicara Xiado. E di así: sabes, a nudez é un estado que me apetece. Acenden as fantasías e a lascivia abre carreiros ardentes. Baixan para o umbigo. Asín que aguárdote despida, deitada no teclado, no space, soletreando palabras entrecortadas, orgásmicas. Critografados fonemas afundan no disco duro, impresos, e eu compilo beixos, arquivos, no circuito fechado, de teu, de meu. Sí, sí. Entón, originalmente eran dous poemarios que están unidos, mestamente en poemas a maiores soltos que tamén están... A ver, realmente estos poemas se fixeron con este poemario, para este poemario. Que pasa? Que ás veces para participar en cousas, en outros libros, pois fun mandando algún poema destos. Entón, os que aparecen en outros libros colectivos, neste caso, pois aparece no pé da páxina, aparece. Entón, xa levabas moito tempo traballando no poema. Sí, sí, sí. Moitos anos. Bueno, moitos anos non sabería decir cantos, pero sí, xa levábamos. A ver. Este tamén aparece en outra coletánea, Luso Galaica, Camiños da Poesía, de Espiño, e di así: miro a túa boca inmersa no asombro, coa ansia infantil dunha crianza, a que lle agasallan a máis saborosa gulosina e chucho. Rememoro nos teus labios a dozura máxica do caramelo. Sei, teño a certeza, porei de perfil a miña lingua lambendo o chupa-chup do teu beizo. Entra na miña cronoloxía e observa a metáfora do noso afer, a poesía. Bueno, aquí hai outra imaxe que penso que é da Astorga, o sea, fun metendo as imaxes. Aquí é cando xa empeza a chegarse o momento de finalizar o tema virtual e irnos ao tema xa físico. Aquí, por exemplo, dice: con certeza, só preciso unha indicación e saio de inmediato. Chámote, hoxe tomaremos a cidade no vértice exacto que nos marca o sol deste 25 de setembro. Aquí aparece unha imaxe de Astorga, creo que tamén. E logo aquí empezamos xa, dice, de feito, di, a partir de agora, este sería o narrador.
interactuarán noutra contorna, noutra realidade. E aquí, a partir de aquí, empeza internos. E xa sería a física, ou sea, a parte máis física xa. E non sei, bueno, teño marcado aquí o dous. Tampouco me quero pasar, non? Porque igual queredes facer preguntas. Que pois abrimos un momento. Exacto. Ben, preguntas. Por exemplo, este que di así. Teño a vontade de voar. O universo é un ilimitado consenso que aguarda na miña boca, no palato, nun yalo roso blu, numa sinestesia perfeita, na sinuosidade indescritível do amor. Outra imaxe. Bueno, un solo instantiño para decir que, bueno, que esta foto xa participou nunha exposición, o Gori xa a coñecía, de feito. Bueno, Alexandre tamén. Cando éramos Trisquelar. Exacto, exactamente. Bien, agora vou a... Bueno, deste link menos, estou lendo menos. Creo que... Ah, o penúltimo. Bueno, hai unha imaxe. E di, abandónome as coordenadas, asúmoas, e xiro arredor da pel. A cercanía provoca un sismo na vulva. Fico exaltada, anexada á estrutura morna que me seduce. Amímote, amímasme, estou prendida polo sexo, espasmódica. Este tamén participou en outro libro, que neste caso en Aveiro, Follas, letras e outros oficios, se chama o libro colectivo. E entonces aquí xa vou co último. Este que poema foi un poema que foi dos últimos que fixen. O sea, é da agora. Quer dicir, tiño comenzado o principio e rematei no para o libro. Quer dicir, me parecía que quedaba moi curto, moi, bueno, entón rematei no para ele. E di así. Son a xinasta usada que fenece de prazer no campo sético que nos rodea. Mistúrome feliz entre os microorganismos que nos habitan e abrázome a ti nunha simbiose magnificente, protectora, nun imaxinado repertorio de terneza infinda. E aquí xa solo falaría a muller. Quer dizer, nesta parte xa solo falaría a muller. No principio sería un diálogo entre dúas personas, os dous amantes. Se me permites unha percepción miña. O libro é unha historia de amor, ¿no? Sí. Entre dúas persoas, cando empezou a poxeo de internet, que se coñece as persoas por internet. Hoxe xa é moi normal iso. Sí, xa, pero daquela era a novidade. Coñecerse por internet, ¿no? Buscar parella ou... por o que fose, por internet. Entón isto é un pequeno... Sí, xurdiu, ¿no? Xusto aí nesa fase, nese momento, non, cando o internet e as redes empezaban a, bueno, a ter unha presenza moito máis, non? Moito máis grande, non? Porque claro, eu veño dunha xeración que non claro, había nada, non había nada. Teña bordada. Entón, e de repente apareceu o internet e evolucionamos. E surdiu un libro, un libro a partir de eso, non? Pois algo así. Pensei, ben, podo facer un libro poético, o sea, un libro de poesía falando, o sea, erótico e empezando coa rede, por exemplo, non? Sí. Pero unha claro, unha rede, unha historia de amor que surde aí na rede, e logo que hai un encontro físico. Encontro físico ao final. Exacto. E aí sería a segunda parte. Comeza de forma virtual e acaba de forma física. Sería así. Pois sí. Tens algo máis que ler ou queres que pasemos as preguntas? Si quere alguén facer preguntas... Eu diría que sí, se queres alguna pregunta ou tens alguna dúbida ou algo, pois abrimos un momento... Ou se queredes algún poema máis, ou tamén se queredes. Eu tampouco quero pasarme. ¿No? Pues, parece que non. Pois eu creo que se non hai preguntas nin robos nin nada, pois
podemos pecharlo, ¿no? ¿O queres ler un último? Lee un último para pechar o... A ver. Hacerse así un broche, ¿no? Un sete de ouro. Pues o como poema, esa, escullín menos da parte física. É mellor a parte física, ¿no? Para rematar. Porque é o final da historia. Cando acaba, ten antropofaxe. Sí. Pues entón, pues vou coller, podes rematar con sí, un deses. Sí, vou coller o último poema. Os dous últimos poemas, que son cortiños. Por exemplo. Dice, o primeiro dice, a palpo, o paraíso. Ah, bueno, hai unha foto. Uh-huh. As fotos son moi significativas, sí, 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 sí. Certo? Algúnas son composicións fotográficas. Dí así. A palpo, o paraíso, na carga eléctrica que me alcanza. E que deconstrue a miña rixidez. Así, fico aberta. Na condutividade magnética libre, mas adicionada. E o último, envolvida estou no rítmico son do teu riso, na atracción inevitável que fa esquecer, que modifica a acepción do término a marxe. Xa non existe, ignoro-a, só coñezo o significado do abrazo, a aspiración da permanencia do teu alento na miña estrutura namorada. Pois moitas grazas por vir. Gracias. Grazas a vos.